Dentro da inmensidade dos millóns de quilómetros cadrados que compoñen o planeta Terra, existe un punto. Un preciso lugar que nos une a todos os noieses e noiesas nunha mesma pel. Un espazo humilde, sí, pero cunha atmosfera distinta, que atrapa a quen a vive. Entrar aquí significa coñecer o puro sentimento dun equipo, dunha afección, e de toda unha vila de irreductibles loitadores que representan con orgullo a un pequeno entre xigantes. Esa é a nosa casa, o noso fortín. Os seus case 700 asentos están acostumados a sufrir, a resistir, pero tamén a sobrepoñerse ante as adversidades e gozar de grandes momentos que quedan nas lembranzas. Todos eles son os que nos fan ser o que somos, o que unha vez imaginamos e que se tornou posible, o que nos ilusiona e que sempre nos ilusionará. Somos o Noia Portus Apóstoli Fútbol Sala. Isto é o Municipal Agustín Muris. E aquí é onde se forxa o carácter noiés.